A Xunta presenta a segunda convocatoria das achegas para a conservación paisaxística e loita contra a erosión dos viñedos da Ribeira Sacra, que poden solicitarse ata o 9 de febreiro e supoñen unha inversión de 1,5 millón de euros. Dende a Consellería do Medio Rural consideramos que era imprescindible aportar estas axudas que van directamente, como digo, aos viticultores para a conservación e o mantemento destes bancais tan maravillosos e característicos, que son unha seña de identidade de todos os concellos que estades hoxe aquí, pero tamén de Galicia, non? Desa Galicia calidade que tanto promocionamos, tanto defendemos, a Ribeira Sacra é exemplo delo. Non só a paisaxe, senón tamén a cultura que hai detrás do viño e da viticultura heroica e tamén, por suposto, ese patrimonio material que temos tan rico na Ribeira Sacra e parte dese patrimonio son os bancais, non? A SEMADE trasladou que a contía máxima individualizada para cada beneficiario varía en función do sistema de cultivo empregado. Neste sentido, os viticultores que realicen o seu traballo de xeito mecanizado poderán contar con achegas de ata 1.000 euros por hectárea, mentras que as persoas que levan a cabo esta labor cun sistema non mecanizado poden optar a axudas de ata 2.000 euros por hectárea. En ambos os dous casos, o máximo de axuda por beneficiario será de 50.000 euros.